Unha boa noticia para todos aqueles maiores de Cambados e concellos da comarca do Salnés que estean desexando deixar a un lado as pastillas e que mellor opción que coller as zapatillas e gozar dunha camiñata entre amigos a que ademais poden asistir con toda a familia. O plan que lles propón o Concello de Cambados é para o domingo 30 de xullo. Aínda están a tempo de anotarse e chámase Andaina Solidaria. Máis zapatillas, menos pastillas, non é unha andaina calquera. Con esta actividade conseguimos así cubrir varios obxectivos. Un deles é unha nova actividade para as persoas maiores, unha nova actividade, dende logo, que infunda hábitos saludables e, dende logo, tamén otorgarlle ese espírito solidario e nada máis e nada menos que relacionado co Alzheimer, que é a principal doenza que afecta aos nosos maiores non só en Cambados, sino en toda a comarca do Salnés. O organizador da andaina destacou esta mañá que o mellor disto é coidar a saúde o tempo que nos divertimos e advertiu que a cita están chamados todos os membros da familia. La andaina va a ser solamente para los mayores, pero el evento va a ser para toda la familia. En la zona esta interactiva van a haber carpas donde uno va a poder acercarse, aprender un poquito más sobre ellos. También va a haber una clase de Zumba para todo el mundo, no solamente para los participantes. La idea es que se involucre a toda la familia y que se lo pasen bien. Eso es lo principal. Si no salen con una sonrisa, no vas a cumplir nuestro objetivo. Ademais, charla sobre o cuidado do físico e da alimentación. O epicentro do evento será na Praza de Fefiñáns e a andaina será de 2,5 km polo centro da vila, moi asequible para que asistan non só aqueles maiores que están acostumados a camiñar, senón todos os que decidan animarse e quen mellor para dar consellos de como coidarse que eles, os maiores, porque as asociacións municipais de xubilados tamén participan no evento. Uns que teñen unha cadera mal, outro que tal, pero si se sentan, están peor. É xente que anda pouco, pois nada, acompañala, por mire, pode andar 10, 20 metros, pois fai ben, fixo ben. Por lo menos que teñan a voluntade de andar, de facer algo. Nós somos ali 100 personas, 110, 80, 90, todos os domingos bailando. É xogar, xogo. Se eu lle dixo, hai un curso de gimnasio, non, nós queremos bailar. A nosa xente quere bailar, nada máis. Eu tamén lle dixo á xente que o xogar, que é moi bo, que despeja aquí, que hai que dicir cantas tes e canto levas, bueno, e o bailar tamén é moi bo. O que se consiga a través dos sponsor e de doazón directa ao día do evento, xa que a inscripción na andaina é gratuita, irá destinado á AFASAL, a Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer. A través do xogo, a través do deporte, a través do baile, son actividades primordiales para que as persoas poidan manter durante o maior tempo as súas capacidades, que o deterioro cognitivo sexa cada vez menor ou podase alargar no tempo. A organización disporá 3 liñas de autobuses que pasarán por Vilagarcía, Vilanova, A Illa, Ribadumia, Meis, Ogrove, Sanxenxo e Meaño, para que non quede un maior da comarca do Salnés sen poder asistir o 30 de xullo a esta andaina en Cambados. Así que, xa o saben, a deixar as pastillas e todos a poñer as zapatillas.